A Axencia Galega de Infraestructuras solicitou onte na Comisión do Parlamento de Galicia que a estrada PO 192, que transcorre por Bamio, sexa xestionada polo Concello de Vilagarcía. O alcalde da vila mostrouse molesto con esta decisión e acusa a Xunta de tomarlles o pelo. Non se pode calificar de outra maneira que unha auténtica tomadura de pelo, pero non o goberno municipal de Vilagarcía, senón unha tomadura de pelo aos vilagarciáns e unha tomadura de pelo aos veciños de Bamio. O alcalde asegurou que só tiveron unha reunión ca conselleira de Infraestructuras e que o resto foron ca Axencia Galega de Infraestructuras. Nestas reunións, segundo Varela, a axencia foi cambiando de opinión dende que tiñan o proxecto elaborado para asumir a xestión autonómica ata a solicitude que fixeron onte. O rexedor ve nesta decisión motivos políticos. Pero que non están discriminando o goberno municipal de Vilagarcía por ser do Partido Socialista. Están discriminando os veciños de Vilagarcía. Están discriminando os veciños de Bamio. Que seguro que hubo xente de Bamio que votaron ao Partido Popular, pero que lle están negando as beirarrúas son a eles. Nós gobernamos para todos, para os veciños que votaron ao Partido Socialista ou para os que votaron a outras formacións políticas. A Xunta de Galicia, dende logo non. O socialista acusa a Xunta de menosprezalos durante estes 4 anos e non só pola estrada de Bamio, senón tamén pola localización do centro de saúde, pola ambulancia medicalizada e polo plan de transporte. Varela pediu aos populares que defendan a Vilagarcía. Que agora que está moi cerquiña as eleccións xerais, e que van a decir que van a resolver os problemas en Madrid, que van a ser os representantes e a voz de Vilagarcía en Madrid, que se deixen de desplazar a Madrid e que vayan primeiro, que fagan unha parada en Santiago de Compostela e defendan os intereses de Vilagarcía en Santiago de Compostela, porque o maior enemigo de Vilagarcía de Arousa é a Xunta de Galicia. Varela tamén asegurou que non vai consentir que as melloras na estrada saian das arcas municipais. Iso sí, o que non vou a consentir é que despois de 4 anos mareando a perdiz, levándonos de un sitio para outro e facéndonos perder o tempo, a resposta agora por parte da Xunta de Galicia sexa que asuma o Concello. Ben, cada un que sufrague o que ten que sufragar e que senón que marchen para casa. O alcalde tamén mostrou o seu malestar pola resposta da Xunta ás súas alegacións polo plan de transporte. A Administración Autonómica comunicoulle ao Concello que ou asume a xestión do plan ou o fan en colaboración.